Na celebración onte do Día de Reis puxemos o punto final definitivamente ás vacacións do Nadal, aínda que as vacacións como tal, sobre todo para os nenos, non rematan ata a xornada de mañá, que será cando se reanuden as clases. En todos os sitios, menos no Courel, porque hai convocada ali unha folga e van a estar sen asistir os nenos ao colexio, cando menos ata o día 18, esas son as previsións.